Todo parecía indicar que esta ia ser unha volta ao cole atípica e con grandes incertezas. E, efectivamente, así foi. Despois de 6 meses sen entrar nas aulas, os máis pequenos agardaban con moitas ganas este día, unha xornada na que todos eles deron unha gran lección aos maiores. Pensamos que los pequeñitos, que son los que dijimos, bueno, son los que llevan, no están acostumbrados a llevar las mascarillas y tal, y la verdad que podemos decir que se han portado como unos auténticos campeones, porque están aguantando con las mascarillas. Sí que es verdad que a veces, bueno, se le baja un poco, tal, pero bueno, es mucho tiempo lo que tienen que estar con ellos y la verdad que estamos muy contentos, sí. Los niños nos van a sorprender mucho más que los adultos. Y a los niños, cuando les explicas unas cosas y les explicas el por qué, reaccionan mucho mejor que los adultos. Y lo que sí yo digo, que no hay que transmitirle ni miedo ni nada, hay que transmitir que es una forma diferente, pero no transmitirle miedo a los niños. Utilizar sempre a máscara, botarse xel hidroalcohólico nas mans e manter as distancias de seguridade. Esas foron algunhas das medidas máis repetidas hoxe nos colexios. O máis difícil foi, sen dúbida, o de non abrazarse despois de tantos meses sen verse. Estamos separados, tenemos que pedir permiso para levantarnos y tenemos tres mochilas, lo más raro de todo. O sea, una para ir al pabellón, otra la de llevar y traer y otra que tengamos allá en clase. Con distancia y con lo calor que hace con la mascarilla es muy agobiante. Y con la mascarilla más el calor no hay quien viva. As familias viviron as últimas semanas con gran incerteza esta volta ao cole. Así e todo, todas as dúbidas foron resoltas hoxe ao chegar ao colexio. A la hora de entrar, mirar todas las medidas de desinfección que tienen y todo, me quedé muchísimo, a ver, ya estaba tranquila, pero estoy muchísimo más tranquila ahora. Os alumnos e alumnas comezan xa a acostumarse a estas novas clases e pouco a pouco parece que van entendendo o novo protocolo anti-COVID, deixando os abrazos e os bicos e sustituíndoos polos saúdos co cóbado.